Bueno, pois vamos a dar comezo xa a primeira das actividades que temos previstas para hoxe, que é unha conferencia de Carlos Villanueva, unha conferencia que nos parece importante para contextualizar o que vai a vir a continuación, non? Realmente, Carlos é unha persona que ten unha trayectoria investigadora fantástica. Sabedes que é catedrático emérito da Universidade de Santiago de Compostela, pero que realmente detrás desto hai toda unha longa trayectoria como docente e como investigador. Carlos Villanueva non solamente é un dos grandes historiadores e teóricos da música en Galicia, sino que é autor de 20 libros de investigación, de centos de artigos tamén publicados en revistas científicas, e ademais ten unha impecable trayectoria como intérprete e director de coros e de grupos musicales, non? Realmente é desos teóricos que é capaz de levar á práctica pois esa teoría que imparte nas aulas e sobre a que tamén investiga. A verdade é que a produción musical de Carlos Villanueva está recollida en 10 discos, me parece, se non recordo mal. Eu tuve, ademais, a fortuna de vivir con él, de compartir con él algunha desas experiencias. Recordo, por exemplo, a súa presencia en Bruselas, en Europalia, no ano 85, en onde presentou o grupo de música de cámara da Universidade de Santiago, e que foi realmente un acontecemento de primeiro orden, ¿no?, a nivel europeo, ¿no? Pero están aí os seus discos, está aí a súa labor, e ademais hai que recordar tamén que foi un dos impulsores dese traballo de reconstrucción dos instrumentos do pórtico, porque naquel momento el realmente era un dos asesores que estaba detrás da labor da Fundación Barrié para poñer en marcha este proxecto tan importante para chegar ao que hoxe vamos a vivir, non? Que é a recuperación desa música. Por lo tanto, vos deixo con Carlos Villanueva, que merece moito máis a atención que mí. Bueno, moitísimas gracias, José Ramón. A verdade é que só teño que dicir unha cousa. Como decía antes Rosario, non son vello, son bastante vello. Como bastante vello, podeme permitir estar ali onde me gusta estar nestos momentos. E digo que colaborar co Consello invitado por Rosario e José Ramón, onde hai tanta xente presente que teño un traballo de pasado tan maravilloso, e sobre todo nun marco como o de hoxe, onde está Luciano, Francisco, Esperanza, xente coa que eu síntome non só a gusto, senón que a quero moito. Entón, o primeiro que vou facer, dado que o tema que presento, o tema que me ofertan, é un tema que se podía desenvolver nunha semana, nun curso académico, nun máster ou algo parecido, porque son moitos os pequenos detalles. Sin embargo, vou tratar de sintetizar aqueles temas básicos que ofrecen a miña presencia, como, sobre todo, como decía, dende a investigación, dende a musicoloxía, os estudios, o atril, o chegar ao atril, o sea, o que as transcripcións, etc. Teño que dicir que Alfonso X e Cantigas é o meu primeiro tema de investigación. Cando eu, no 75-76, empezo a traballar con López Calo, ponme sobre a mesa todas as transcripcións de Higinio Anglés, de Rivera, de outros investigadores, e faime un desafío. Tes que ver que elementos son legales segundo a transcripción e cales son originariamente erróneos, por así decirlo. Bueno, teño que decir de partida que eu non tiña nin idea do tema, porque eu traballara moito
en temas de piano, de violín, composición, director de coros, pero o tema musicolóxico colleme un pouco fora, e por iso foi un desafío realmente fantástico. Eu collí as paleografías, as transcripcións de inglés, e lle buscaba os defectos, porque os defectos son moitos por unha sencilla razón. As cantigas están escritas por unha persoa, digamos, a parte musical, vos puxen, aquí tedes un manuscrito florentino, donde se ve, por exemplo, que falta música. Digamos, a parte musical facía unha persoa que moitas veces non tiña que ver co propio desenvolvemento da cantiga. A coñecía, sabía de memoria, e transcribía cos elementos técnicos que el quería, que el sabía, o que el podía. Por exemplo, no caso das cantigas hai un elemento de mensuración, de medida, ternario binario, pero non é perfectamente regular como quería Anglés. Anglés tiña unha gran facilidade para facer unha cantiga moi musical, que funcionara ben, digamos. E por iso é a razón por a cual as cantigas de Anglés, as versións de Anglés, son moi reproducidas, porque pola no atril e non tens que facerlle nada. Podes xugar despois con variantes, a facer alguna improvisación ou xugar, pero o repertorio das cantigas é moito máis que eso. Moito máis que eso, porque atopamos en efecto elementos de mensuración, notas longas, breves, complica, simplica, de tal, pero non aparece, por exemplo, que tipo de compás leva, ternario, binario, doble, simple, trocaico, etc., todas estas cousas, pero, sin embargo, o tipo que está transcribindo as pezas está metendo cousas xa que non son da monodía, son da polifonía parisina, elementos, claro, cando se transcribe non é o mismo escribir e transcribir un texto de polifonía perfectamente regularizado coa métrica que coller unha cantiga que moitas veces non hai unha correspondencia, por exemplo, música-texto, que facía Anglés, igualaba todo e facía o casar todo perfectamente, pero cando eu me puxen coa tarea de calo, atopei moitísimas cousas que me axudaron, sobre todo, a comprender que estamos no mundo do relativo. As cantigas de Santa María non son obxectivamente a música do pasado. É imposible recompoñer esa música e facela como se no presente estuveramos no túnel do tempo. Non é posible. Non é posible por moitas razóns que iremos expoñendo. Outro elemento tamén, digamos, das miñas memorias que eu agotarei en 10 minutos aproximadamente, referidas a Alfonso X, é a primeira presentación que eu fixen co grupo no ano 77 con dous músicos, José Antonio Méndez, membro despois de Milladoiro, e Manuel Arias, famoso neurólogo e gran flautista, e María José, unha cantante de Vigo estupenda, e máis eu, e nada, fixémoslo na iglesia da universidade con López Calo ali sentado, e recordo que tocamos música de Baquedano, que eu andaba transcribindo para a miña tesis de licenciatura, e cantigas de Santa María. Pero como as tocábamos? Pois ali metimos guitarras, violonchelo, violines, non había un cuidado de tipo organolóxico, instrumental, porque non eran tempos, nin eran momentos tamén. Naquela época, nos anos 70, se operaba na discografía e no mundo da música antiga con moita liberdade. Serán os anos 80 cando as musicoloxías xermánicas, americanas e inglesas empezan a castigar duramente os que íbamos por aí en Bruselas tocando con instrumentos dun xeito popular ou clásico, como nos daba gana. Non había propiamente un marco fixo de musicolóxico. Pero teño que decir que aqueles membros empezaron a tocar cantigas pois un pouco con transcripcións miñas de inglés, do mismo López Calo e tal, e funcionaban moi ben, porque o repertorio das cantigas ten un componente de conexión co mundo popular, o sea, é facilísimo para min coller unha cantiga
e transformala nunha cantiga popular. De feito, eu vou vos mandar ao Consello da Cultura o texto meu, porque ten moitas referencias de webs de versións que atopei increíbles. Por exemplo, unhas cantareiras leonesas ou palentinas que cantan cantigas con pandeiros, como fan aquí as cantareiras, non? E funciona maravillosamente. Libre, o ritmo libre total, pero elas fano moi ben, además teñen unha cousa moi positiva, axustan moi ben a métrica textual coa métrica musical e fan un espectáculo realmente moi notable. Eu vos vou mandar todo este. Bien, nos 80, 81, 82 empezamos xa con xente que sería o meu grupo estable, digamos, hasta os 95, Francisco Luengo, Miguel Fariña, Fernando Olvés, Milagros Otero, Manolo Arias e José Antonio Méndez, e empezamos a circular sin saber realmente o que estábamos a facer, porque hoxe en día hai unha productora detrás, hai uns medios, montaxes, hai as redes, etcétera, etcétera. Facíamos o que queríamos e gustábamos facelo. Xuntábamos e pasábamoslo moi ben. Eu tuve unha sorte sempre moi grande. Primeira, que caeron no meu entorno músicos moi fieles ao propio grupo e de moita calidade. Eu non vou nombrar aquí a xente, casi me movín sempre ca mesma xente, pero iso lle dá as versións que vas facendo unha seguridade, porque lle vas dando a túa impronta personal. En realidad, a originalidade das cantigas, a autenticidade das cantigas, son o tempo que levas buscando recovecos, buscando salidas, buscándolle saídas musicais e tal. E isto axudache moito os músicos que tes diante. Eu teño aquí 4 ou 5 discos, teño algún máis, pero trouxen os das cantigas, non? E no ano 81, a firma Ruada da Coruña empeza a facer unha campaña brutal sobre música e encárganos un disco sobre música medieval. Un disco que para nós foi unha sorpresa, porque gravar un disco naquele momento era difusión e tal, pero eu mantiven, digamos, o Consello de Calo, colle boas transcripcións, non aproveites as cousas que non estés seguro, e escollín cantigas moi popularizantes. Eu, collendo ese primeiro disco, teño que decir que non traballei moito as transcripcións, sino que usei as transcripcións que viña utilizando Rivera ou que viña utilizando Anglés, pero sí empezamos a meter un elemento moi importante que son os instrumentos. O mundo das cantigas ten que ver moito ca calidade dos instrumentos que tocas. Eu, nese sentido, a presencia de Francisco Luengo foi vital, porque el creou o seu taller, que estaba moi perto da miña casa, e fixemos instrumentos para o grupo, fixemos instrumentos, reproduccións, copias, mirando, probando, de tal xeito que cando 10 anos despois se fixe o proxecto do Pórtico da Gloria, tiñamos nos prácticamente todos os instrumentos posibles, o cual non quere decir que fóramos orixinais no tema, porque en Francia, en Inglaterra, outra xente estaba facendo xa instrumentos, pero foi moi importante porque iso lle dá ao componente de traballo que eu teño, as transcripcións, a rítmica, o estudio do texto fiel o máximo posible, o buscar o mellor a entonación e a pronunciación, se xunta a credibilidade dos instrumentos. Se tes moi bons instrumentos, cando circulas por aí, cando chegas a Berlín, ou chegas a Bruselas, ou chegas a Estados Unidos, a xente o primeiro que fai é mirar os instrumentos, se son instrumentos creíbles, de calidade e tal. E claro, as cantigas nos dan un xogo realmente fantástico, porque o catálogo de instrumentos que presentan as cantigas de Santa María xoga un pouco tamén co elemento enciclopédico, fantasioso, como o arcipreste deita cando relata os centos de miles de instrumentos que había na época. Pero hai certamente un elemento fundamental que o cantar en tal ou cual estilo. Alfonso X, como nos ten dito aquí Pousa e Rosario, traballa
nun momento internacional onde se xunta con xente de Provenza, do sur, de hebreos, cristianos, xudeus, galegos, portugueses, etc. E crea unha variedade, unha multiplicidade de estilos que eu penso que é fundamental darlle saída. Por exemplo, cando traballamos no Pórtico da Gloria con Sverre Jensen estuvo vivindo 5 ou 6 anos en Andalucía, tocaba a guitarra flamenca maravillosa e fixo unhas versións de tipo mudéjar, de tipo arabizante, realmente fantásticas, cantigas que teñen tanta validez como calquera outra. Que pasa? Pois os arreglos, as variacións, as métricas, que esa é unha cosa moi importante. Por exemplo, se eu quero facer versións de tipo arabizante porque teño un gran percusionista, porque vou tocar en Jerez, por exemplo, cosa que nos pasou algunha vez, faz unhas versións, algunhas delas, de cantigas en estilo mudejarizante ou arabizante, ou como lle queira de chamar. Cousa sinxela, tes que ter instrumentistas, contratas a un marroquí que che toque as percusións, a un salterio como Begoña Olavide que toca maravillosamente, canta en estilo, e faz unha cousa moi creíble e moi auténtica. Pero tes que buscar tamén musicológicamente o traballo do atril, cale, poñer sobre o atril transcripcións con modos rítmicos, taquil, maior, menor, etc. Entender tamén como funciona eso. Porque moitas destas cancións ti aplicas un modo que non sexa o modo ternario perfecto da polifonía parisina e faz outra cousa totalmente distinta. Eu vou vos poñer unha cantiga que está no disco da música no Camiño de Santiago, a cantiga número 2, que a mí me produxo moitos altercados, quero decir, moitas controversias e moitas críticas, porque eu collía o final da peza e de la escoitar e cambiaba un ternario sencillo, un ternario de trocaico, por un ternario dactílico, pero cunha percusión de pandeiro, cunha gaita e tal, e a xente chegoume a decir, e se escribiu, teño críticas moi negativas, dicindo que o que estaba facendo era un aproveitamento da Galicia para, digamos, as cantigas. Non, a transcripción ternaria que nos dá as cantigas, si podes facer un ternario simple ou podes facer un 6x8 como está aquí. Claro, se ti lle metes aí unhas bailarinas cantando e tocando unha muñeira, pois ao mellor estás descompensando e índote fora de tiesto, estás, digamos, regando fora de tiesto. Pero, digamos, o que eu fixen nesta cantiga, que é pasar de un ternario simple a un ternario doble, é perfectamente válido. E o uso das cantigas me permiten usar a gaita, que aparece ali, unhas modelos de gaitas preciosos, permiten usar a zanfoña, permiten usar o pandeiro, permiten usar todos aqueles instrumentos que eu neste disco, a música no Camiño de Santiago, xa non xugaba con guitarras románticas nin con chelos do século XVIII. Vamos a escoitar un pouquiño, se vos parece, a cantiga número 2, Moito debemos varois loar a Santa María. A zanfoña de Luciano Pérez, Santa Maria
hai ningún tipo de enfrentamento musicolóxico para facer este tipo de cambios. Claro, si a contextualización tamén pode cambiar, pero eu, cando utilicei músicos, por exemplo, cando eu tiña que tocar con gaitas ou con percusións, etc., traballei tamén con xente que coñecía o tema, o Pepe Ferreirós, ten grabado conosco, Pablo Carpintero, etc. Quero dicir con isto que eu, segundo onde me presente, no ambiente que quera reproducir, as cantigas che dan pé para eso. Rítmicamente, a min ninguén me pode atacar desde o punto de vista do desenvolvemento de tipo rítmico, porque as cantigas teñen un problema básico que non presentan o tipo de compás binario ternario, presentan só a clave que vai levar, a clave de do, a clave de fa, e despois, digamos, presenta unha serie de síntomas, digamos, para a rítmica que son bastante axeitados e que non ten maior problema. Pero as cantigas son, en realidad, un repertorio riquísimo e variadísimo. O sea, ali, como o mesmo que reproduce a historia e reproducen as crónicas, estaban presentes troveiros, trovadores, galegos, portugueses, xudeus, cristianos e árabes. As cancións son tamén de corte popularizante, de corte religioso, de corte trovadoresco, etc. Se ve claramente, aunque aínda non sabemos exactamente quen serían moitos os autores de moitas delas, sin embargo, vemos a man, e nese sentido sí que o que investiga, o que debe non alterar digamos, a orientación que unha cantiga parece levar. Nembrese-te, Madre de Deus, María, unha secuencia religiosa, ti aí non lle podes meter un ritmo de 6x8 e convertilo nunha peza. Tes que manter un pouco o que hai detrás dun modelo secuencia, dun modelo virelai, dun modelo de danza, dun modelo de recitado, etc. Por lo tanto, de todas estas cosas, desde o punto de vista académico, moitas veces, cando eres músico e cando digamos, estás traballando, eu traballei moito temas de barroco, compostelano, barroco fora, madrileño, etc. A interpretación para min era un lugar de relax, non me plantexei moito, digamos, todos estes componentes musicolóxicos que vos estou a desenvolver. Todo isto sucede no momento que no ano 96 vou a Estados Unidos e recibo ali unha encomenda de dar unhas clases, un curso teórico sobre interpretación, cousa que vos direi que cos grandes repertorios que nós temos aquí en Galicia, en España, no mundo hispánico, etc., cos grandísimos repertorios que temos, en concreto as cantigas de Santa María, e cos moi bons investigadores que hubo aquí, catalanes, galegos, de toda España, é moi pouca referencia que se fai fora a eles. Mesmo eso nos leva a que eu fixen unha defensa a ultranza, moitas veces, destes repertorios, destes arreglos, moitas veces sin estar moi de acordo con eles, porque, por exemplo, Calo era moi de arranxar as cousas, poñelas sobre dábachas e despois ti cambiábalas como querías e non pasaba nada. O sea, tampouco é iso. Eu penso que cando un recrea unha cousa e lle dá unha certa lógica, como vos decía, instrumental, rítmica, ambiental, etc., tes que ter en conta con que material tes entre mãos. Pero unha cousa é tocar e estar libremente ensaiando os fines de semana, e outra distinta é ter que explicar a unha corte de xente académica que é o que estás a facer, por que o faz, por que utilizas eso. E iso levoume a escribir moito, sobre todo porque vos decía que é unha desgracia que, habendo tantos buenos estudios de Manuel Pedro Ferreira, de Fernández de la Cuesta, de Calo, de Anglés, etc., sobre o repertorio das cantigas, se lles cita moi pouco. Por qué? Porque hai un problema
na musicoloxía inglesa especialmente, pero tamén americana, están un pouco contaxiados, con que, digamos, todo o que non se produza na escritura inglesa e nos medios grandes que les teñen en Oxford, Cambridge, Yale, Harvard, etc., non existe, non ten color. E entón, eu traballei desde ali, desde Penn, que é unha gran universidade, traballei por defender estos nun doble sentido, dándolle versións a grupos instrumentais americanos que son de moita calidad, porque enseguida se fan con instrumentos orixinais comprados en Francia ou onde sexa, ou os construyen eles mesmos, teñen unha gran capacidade. Pero, ao mesmo tempo, indo, defendendo, escribindo e creando un marco teórico que me generou moitos problemas porque, xa vos digo, o que non este en inglés e este nas corrientes de McKinnon, dos grandes investigadores das universidades americanas e inglesas, pois está como máis ladeado, de tal maneira que é unha pena que un repertorio único como é o das cantigas de Santa María, prácticamente por estas razóns non se acaba de meter plenamente. Entón eu traballei moito neso, xa vos digo, dando moitas versións a grupos de universitarios e creando tamén espectáculos, cousa que a mí me gusta moito, teño que decir. Por exemplo, coller un coro, unha orquesta, a orquesta de Penn, e facer arreglos das cantigas que funcionan maravillosamente, porque se sigue mantendo a línea melódica, se escoita perfectamente, pero aí metes trombones, metes todo tal, e isto gusta moitísimo. E ten hoxe en día cos medios, xa vos vou mandar de outros grupos de universitarios, orquestas, etc., que colleron, eu penso que a partir dos traballos que Connolly e eu fixemos, colleron a moda de meter cantigas en concertos, con orquesta, con coros, voces mixtas, e fan arreglos polifónicos, o cual me parece unha vía realmente magnífica, sobre todo porque permite unha divulgación realmente extraordinaria que os medios de comunicación que hai son realmente notables. Acabo de recibir hai 3 días unha carta dun rapaz que foi, polo visto, discípulo meu nun curso que fixen en Barcelona hai 10 anos ou tal, que era sobre trovadores, cantigas, todo este tema. E enterouse de que hoxe falaba aquí e me decía, gustaríame que lle deras, que escoitaran un arreglo que eu fixen para a guitarra de Cantigas de Santa María. Colleu as cantigas, mandoume partitura e sonido, e fai arreglos para rapaces. É unha preciosidade, sencillamente unha preciosidade. Colle a melodía, mantén a melodía, e lle fai unha armonización moi simple, moi transparente, moi tal, e moi sinxela para tocar. O sea, a 3 voces, bueno, vou a pasar cando vos mande, porque lle prometí que a escoitaríades, así que, por favor, por lo menos que unha escoite. Outro tema tamén que me chamou a atención estes días que estuve preparando todo este discurso é a cantidade enorme de versións que existen sobre cantiga. Versións de todo tipo, color e condición. Desde trovadores vestidos de tal, facendo unha versión típicamente de rúa, hasta, pues, vos digo, orquestas con coros, polifonía, monodía, hasta, digamos, un estilo a capela que se está, afortunadamente, xa non está imposto, pero que nos anos 80, cando empezaron as liortas e as polémicas entre os historicistas e os presentistas, creounos moitos problemas, tivemos moitas discusións, porque a corriente, digamos, historicista máxima que existe en Inglaterra, que afortunadamente está desaparecendo, di que todo este repertorio era a capela. Digamos, o que son os instrumentos, todo o que podamos aportar aquí de instrumentos, aquí tedes os de axuda, ou temos os das cantigas de Santa María, etc., son meramente referencias, como se dixéramos, literarias, referencias simbólicas, que no caso
Obviamente, no caso do Pórtico da Gloria, hai un elemento simbólico dos ancianos que cantan o cordeiro tal, pero hai unha realidade dos instrumentos na súa evolución. Ti colles esos instrumentos, os levas despois ao Pazo de Xelmírez, os levas despois a Catedral de León ou de tal sitio, e atopas como o escultor está tendo diante un instrumento. Como se usaban? Isto é unha pura realidade. E é banal dicir que hoxe en día as teorías máis seguidas son aquelas que dicen que o que investiga, o que pon a música no atril, debe ter toda a preparación do mundo, debe ter a máxima preparación posible, pero despois xogar con unha certa relatividade. Relatividade porque, en realidad, non nos podemos meter no túnel de tempo para saber como improvisaban, como cantaban, como facían unha polifonía subintelecta, non o sabemos. Por lo tanto, xugar como se xugaron nos anos 80 nas grandes universidades inglesas americanas con un rigorismo que prácticamente acusaban, non tes conciencia, dixéronme nunha ocasión, non tes conciencia para andar metindo elementos que sabes de sobra que non o sei. Eu non sei como se utilizaba un doble ternario nunha cantiga con a gaita. Pois seguramente con un 6x8. Que pasa? Que o término muñeira, o concepto de danza pechada, etc., non aparece hasta moito máis tarde. Pero como era naquela época? Por que hoxe en día non podemos utilizar aqueles elementos que nos permitan? Pero, bueno, foi unha guerra realmente moi notable, unha guerra moi notable e que non rebadou. Eu sigo lendo revistas como Early Music, como as grandes revistas internacionales, e siguen aparecendo moitas cosas sobre a necesidade de evitar os instrumentos. Os instrumentos é meramente simbólico, non é un elemento, pero eu dubido moito porque incluso tes moitas referencias escritas de cando chegaba o violista, cando chegaba. O que pasa, o que teño que recoñecer, é que os anos 70 ata os 80 foron anos moi de dispendio, que yo digo. Eu digo, se fixeron moitas exageracións, moitos grupos tocaban arreglos orquestais, facían grande, e isto levou os historicistas puros a atacar duramente e a hablar incluso de temas de conciencia. Non tes boa conciencia se estás estropeando, digamos, o dictado do pasado. O dictado do pasado é presente, non podemos agochar iso. O dictado do pasado é o que temos hoxe, e o que temos hoxe é unha discografía variadísima, riquísima de xente que monta música como quere. O que sí, eu non lle chamaría música antiga, pois a Horowitz tocando Bach, pero por que non a unhas cantareiras que están aproveitando verso, percusións, comunicando, por que non pensar que moitas desas cantigas teñen tamén unha componente popular enormemente notable. O que sí vos diría, cando se distingue das transcripcións de cantigas que facemos, moitas delas obviamente son máis de tipo retórico, dun recitado, de unha improvisación máis culta, etc. E sobre eso o que non podes facer é darlle unha solución rítmica e meter todo no mismo carro. Pero eu penso que o que hai que facer en todo caso é coller as cantigas, estudialas unha por unha, porque esa é outra. Alguén me dixo, ti sempre faz cantigas. Coño, son 400 e pico cantigas. Ainda me quedan por facer máis do 80%. Traballei cantigas, pero traballo 4, 5 cantigas, etc. Por lo tanto, queda moito ainda por facer de clasificalas ben para darlle, digamos, esa orientación máis axeitada. Teño que recordar dúas cousas dentro deste repaso que fago da miña memoria sobre Alfonso X. Un deles foi unha vez que eu organizaba unha cousa no auditorio de Galicia, e era un concerto de Narciso Yepes, que viña tocando unhas cousas de Ponce, de non sei quen, de guitarra de século XX e tal. E resulta que lle morreu un fillo,
e tuvo un cambio espiritual, lle deu, presenta ali e di, non vou tocar o programa que tiña preparado, e vou tocar Cantigas de Santa María, que foi cando Yepes colle a guitarra e empeza a tocar dunha maneira moi sinxela, moi espiritual, e que tuvo unha pegada brutal. As cantigas de Yepes estou vendo na rede que foron imitadas constantemente, porque é moi bonito facer polifonía sinxela cunha guitarra. E Yepes, bueno, eu collí un cabreo de medo, porque tuve que explicar que se cambiaba o programa, que el señor Yepes iba a cantar, pero hasta me acordo con certo agarimo do tema. E outro tema tamén que teño que recordar é que nos 95 no Centro Ramón Piñeiro fixemos con Mercedes Brea, Elvira Fidalgo, Rocío Sánchez e eu mesmo un proxecto de cara a repetir o que fixéramos no Pórtico da Gloria, con instrumentos, con estudios de poesía, e falara con Luciano e con Lugo para traballar nese terreno. O tema non saiu adiante, cambiou o que fora, pero eu mantuven, digamos, a miña ilusión por algún momento facer o que fixéramos co Pórtico da Gloria, de facelo coas cantigas, que hubiera sido unha solución. Eu vexo que ahora xa son moitos os grupos, as persoas, os constructores que o están a facer, polo tanto, xa pola outra banda, desde 2002 o grupo desaparece e prácticamente xa non, digamos, son proxectos que quedaron no tinteiro. Pero gústame moito e sigo moi interesado cando vexo, no caso das exposicións que aparecen en Lugo, en Ourense, en Francia, en Berlín, en todos os lados, con reproduccións medievales, e ver como se aplican no tema dos instrumentos. Sobre todo, estou moi atento cando vexo unha grabación que saída lle dan aos problemas, digamos, musicolóxicos que as cantigas presentan, porque, como vos digo, as cantigas non están feitas con unha precisión matemática como pretenden algúns, de decir, mensuración perfecta, aquelo é o que cantaban. Non. Pódese interpretar así, pódese aplicar un modo distinto e cantala con outra orientación. En todo caso, como vos digo, aquel proxecto nunca veo a luz, pero, digamos, eu sigo interesado e sigo unido un pouco nese mundo. Básicamente, diría, o texto que vos vou mandar, vos diría, en primer lugar, que o repertorio da cantiga, desde a musicoloxía ata o atril, con traballos, insisto, moi potentes de estudiosos que se dedicaron ao repertorio alfonsí, que logo non foron reflexados na musicoloxía internacional, deron lugar, digamos, a dúas corrientes. Unha corriente que se chamaría historicista máis dura, con Christopher Page, con Craig Wright, con David Fallows, etc., que sacan, digamos, a defensa do movimento a capela. Os instrumentos están aí enredando, distraendo un repertorio que en realidad se pode facer limpiamente, con moi pouca aportación tímbrica. Todo isto viña tamén, como vos dicía, contrarrestado e apoiado nunha locura interpretativa cando a discografías dos anos 70, 75, 80 empezan a editar repertorios de todo tipo, color, condición, cunha liberdade absoluta. Desde estes foros, sobre todo as grandes universidades inglesas americanas, empezan a sacar esos primeros artículos de enmenda á totalidade. Non é o instrumento que importa, senón o canto a capela. O demais que pode ser un acorde aquí, un laude alá, un pedal de apoio,
pero realmente importante, e é certo que o texto conta moito nestas cantigas e conta moito nesta musicación, pero certamente eu non me atrevo a decir nunca que como eles dixeron, que o que aparece no pórtico de Maestro Mateo é totalmente simbólico, os ancianos e tal, sí. Hai un elemento de narrativa teolóxica que non podemos evitar, pero hai os propios instrumentos, como evolucionan, como se perfeccionan, as medidas exactas, precisas, todo isto débenos tamén a permitir movernos tamén cunha certa liberdade, sobre todo porque as correntes musicales filosóficas actuales se moven nunha moita maior liberdade no sentido de que a música non é historicismo, é presentismo. Vivimos no presente. E aquí, digamos, a evolución que un intérprete ten a hora de transcribir e a hora de interpretar se move tamén cunha certa liberdade de interpretación. A palabra interpretación, Richard Taruskin, que é un dos defensores da liberdade de empleo, nos di que o intérprete, cando traduce a outro, pon moito de si mesmo. Obviamente, o gran intérprete, cando faz unha traducción do alemán, o galego, o castelán e tal, tes que ser fiel ao que está dicindo. Non se debe perder nada, pero o intérprete pon tamén da súa cosecha. E o mismo, digo un exemplo tamén que é moi útil e que me ven moi ben. Os actores, cando ti colles unha obra, cal é a vontade do autor? A vontade do autor, que é a vontade? Non existe a interpretación que o actor fai nese papel. E iso é a técnica e o secreto tamén da interpretación da música das cantigas. Non só ser fieles a unha transcripción indecisa, porque unha tradición é unha transcripción indecisa, sino que xogas tamén con un elemento presente da túa formación, e sobre todo o que di Joel Cohen, a seguridade, a autenticidade dacha tamén a experiencia. Ti tes 20 anos de experiencia traballando duramente, publicando cousas, sacando discos, presentando evolucións, movéndote nese terreno, e adquires señalante como unha persona fiable, auténtica, porque a autenticidade é dicir, eu canto a capela e son auténtico. Isto é unha pura tontería. Claro, eles basanse moito nun eufonismo inglés moi bonito, porque é certo, cando se fai monodía, polifonía con grandes cantantes como teñen eles, funciona moi ben, non ten ninguna dúbida, pero todo este colorido a capela, non sei, penso que é un desaproveitamento total leválo a un terreno cando en realidad coñecemos por literatura, por imágenes, por todo, que digamos, a intervención dos músicos, como sería? Pois habrá que estudialo, pero movemos xa cunha certa liberdade, non? O problema, como vos decía, é que se nos acusou moito de falta de ética. Non tedes ética porque introducides elementos alleos ao pasado. Eso non é o auténtico. Eu me acordo sempre unha anécdota cando fixemos o proxecto do Prótico da Gloria. Estábamos ali recollendo e acercase unha muller maior e nos di: oiga, esos son os instrumentos auténticos. E eu me quedé cortado, porque auténticos, e sale Calo por detrás e dice: auténticos, totalmente, son os auténticos del pasado. E dixen, bueno, habrá que matizarlo. Pero o tema da autenticidade, como vos digo, é un tema moi cuidadoso que hai que levar un pouco con cuidado no atril. E despois hai unha corriente dentro desa suposta autenticidade a capela, o de Henry van der Werf, que foi un teórico cantante, un pouco a mí me recorda un pouco a Antoni Roussel, é un filólogo que se dedica a cantar e busca moito as versións cun acompañamento mínimo, donde funciona moito a liberdade de cambios rítmicos no texto, etc. Como funcionarían nos recitados da juglaría.
non pensemos que todo era métrico. A métrica regular lévase no momento que tes que traballar con 3, 4 voces e tes que telo todo moi axustado en barras de compás, pero senón eu entendo que Henry van der Werf ten unha publicación sobre cantigas realmente notable, porque pesou moito, porque ele era cantante tamén, e levou as súas teorías. Eu me acordo aquí, cando veu a Santiago, cando fixemos o Pórtico, el fixe unha lección, botándonos por terra absolutamente todo o que facíamos. O que el facía era o que se debía facer, cantar un pouco a capela, con ritmos libres, funcionando cas flexibilidades do texto, etcétera, etcétera. En todo caso, vos diría que no mundo da interpretación se xugou con moita liberdade, porque obviamente o que ten un grupo ten unhas circunstancias diarias que son as que dictan normas. Que músicos tes, poden improvisar, podes funcionar con determinadas métricas, determinados instrumentos, etc. E sobre todo tamén, hai que dicilo, no mundo da organoloxía dos instrumentos avanzouse moitísimo. Eu veño recentemente de Lugo, do taller de Lugo, que montaron ali unha cousa sobre zanfoña, digamos, que evolucionou moitísimo. Os rapaces novos saben moitísimo, fixeron moitos cursos, saben como facer as cousas, tuveron moi bons mestres, hubo moi boas prolongacións en proxectos en Ourense, en Lugo, en outros sitios, e todo isto dá unha certa seguridade no mundo instrumental que é importante de cara ao atril, non tanto a partitura que presentas, sino que instrumentos tes, quen os vai tocar, como os vai tocar, porque despois xa é xogar con elementos musicais que son do pasado e do presente, a improvisación, a tímbrica, a fonética, todo isto son elementos que un busca e que, desde logo, se eu tuvera que nacer de novo, pois o mellor collía algunha cousa. Por exemplo, eu traballei moito ao final dos meus traballos con cantantes portuguesas que moitas veces non tiñan unha formación especial, pero tiñan un gusto, unha fonética e unha maneira de facelo que realmente lle dá credibilidade ás cousas que faz. Por lo tanto, o traballar a veces, como vemos en grupos, con voces impostadas, moi colocadas e tal, non funciona, non funciona xa de saída. Perfectamente lexítimo, pero non, moitas veces é buscar a persona adecuada, axeitada. Vou mandar o disco que acaba de sacar Sverre Jensen con músicos noruegos, facendo repertorio alfonsino, facendo con rapaces novos. É unha maravilla porque non ten un componente aí prexuicial realmente notable. E as funcións musicalmente funciona moi ben. É un disco que vai ter moita pegada. Eu vou traer o ano que ven, a ver se consigo traerlo tamén co propio grupo. Acabo dicindo dúas cousas importantes. Unha, Gisèle Brelet, que é unha filósofa sobre a música, nos di unha cousa definitiva de cara a esta analítica que estou facendo. Non é posible parar o tempo e analizar o vestixo do pasado. Chámese partitura, cita, resto de instrumento, escultura, como se o feito narrativo tamén se houbera parado. Non, na música o presente, o que conta é a interpretación que xoga con dous elementos fundamentales: a voluntade do compositor, que moitas veces non a coñecemos. Temos moitísimo material sobre Johann Sebastian Bach, pero non sabemos como se tocaban as partitas e como se matizarían, e vemos a riqueza das versións que se fan desde entón ata agora. Pois imaginademos no mundo medieval, é un mundo de unha distancia infinita onde temos que xogar moito co elemento da temporalidade, porque aí hai, como vos digo, a voluntade do compositor, os gustos do intérprete, un xoga co que ten, co que sabe, co que coñece, e o público. Hoxe en día estou vendo as centos de miles de versións de cantigas e xógase moito co
co país onde son, onde a universidade que a toca ou tal, hai moito, móvese tamén co aspecto receptivo. Hoxe en día non podemos xugar cos historicismo dunha maneira totalmente rígida ou rigurosa. Bueno, eu penso que vou chegar a término porque hoxe vai chover moito, creo. Só vou dicirvos dúas cousas, que o tema de cantigas, que parece reiterado, internacionalmente necesita a man de todos nós para movelo, para dar a coñecerlo, para presentalo dun xeito adecuado, porque xa vos digo que todas estas corrientes musicolóxicas o que fixeron foi prácticamente ningunear absolutamente o que se facía na lingua castelá, como si, digamos, a musicoloxía que facíamos os que non están na rama british non tuvera un especial significado. Pero, afortunadamente, hoxe en día se están revalorizando estas cousas, bueno, traballos como os que fai Luciano, como fai Luengo, como fai tantos outros que están no noso recordo, como Claude Flagel, como Christian Roll, que vai vir o ano que ven, nos permiten ter unhas esperanzas fundadas de que todo isto revire volta pronto se empeza a mirar esta xente, estes músicos, cun respeto supremo, porque somos os que estamos no cocido, estamos facendo o cocido, comendo, divulgando e presentando. Por lo tanto, moitas gracias ao Consello da Cultura, a Xosé Ramón, que me alegrou moitísimo, porque traballamos moito en tempos pasados, e seguiremos traballando no futuro, eso espero.